Benvidos, benvidas, furancheiros e furancheiras. Outro día máis ao podcast O Furancho, o podcast de Toxo Telecom. Hoxe, ao meu lado, como sempre, o meu compañeiro, o meu copresentador, Javier Fontaíña. Que tal, Javi? Moi ben, como sempre, a teu lado sempre ben. E o meu carón, xa conocedes, ex-artista, moi guapo el, dende o Perú, Francisco Regueira. Outro día máis, aquí. Moito me queres, Non, pero é que... diante da xente ten que facer que sí. Hai que aparentar. Hai que aparentar. Onde estamos grabando isto, como sempre? Na terraza do Furancho. Moitísimas gracias a terraza do Furancho por deixarnos este espacio, que ademais de deixarnos o espacio, os olvidaronse nosas cartas, pero xa as tendes moi vistas. Cambian a carta cada 2-3 meses, sempre teñen cousiñas fora de carta, está todo boísimo, aquí na peatonal. Dentro do Concello. Como se come aquí? En especial a tarta de Nutella. A tarde non te la gusto moito, o viño rotos con pulpo, bueno, xa sabedes a carta entera. Hoxe temos a primeira convidada do Furancho. A primeira muller. Convidada. A primeira muller convidada do Furancho, correcto. Que ademais de ser veciña nosa, é un referente pola súa horta. É a segunda veciña nosa que ven aquí, sabíalo? Bueno, sabíalo porque estabas aquí. Cal era a primeira lá? O primer veciño, veu un veciño e agora unha veciña. Bueno, non, xa viñeron tres, estamos tirando moito de xente da terra. Oi! Impulsada polo seu fillo, abreu unha canle de YouTube, fai uns anos. Alma da Bella Chousa. Esa canle xa ten máis de 50.000 suscriptores e penso que xa ten máis de 1000 vídeos publicados. Falando un poquinho da súa horta, das súas tradicións en Galicia, de recetiñas moi boas que fai, que eu aprendi moito desas recetas. Con nós e sin máis dilación, Damoslle benvida a Nuska Chousa. Nuska, benvida. Hola, que tal? Moi Moitísimas boa gracias tarde. por vir. Encantadísima de estar aquí hoxe, a ver que se cose. Nunca me dito. Aquí, na terraza esta. Aproveitando que estamos nun Furancho, que plato non pode faltar para ti? Churrasco. Churrasco. De porco Sin ou de pensalo, ternera? De ternera nunca comín un millor churrasco. De ternera, fora de Lalín e alrededores. Estou Co cal, contigo. aquí ten que ser de porco. Porque aquí non sei por qué o churrasco de ternera é duro como un cañoto, parece un cacho de neumático. De chique, de verdade. E alá en Lalín é tierniño, é boísimo, é En serio? rico. É que lá pides churrasco non conciben o churrasco de porco. E ollo, que en Lalín non conciben churrasco de porco. De feito, se lle dis de porco, dinche. Non saben que o porco ten costillas. Sí, Non saben, non saben. Si toda aquela zona, a Bandeira, Lalín, Silleda, toda Sí, esa zona, sí. si pides churrasco, estrada, así, non hai Sí. churrasco de porco. Si Ternera. pides un de churrasco, é churrasco de ternera. Sí. E as patatiñas, claro. Patatiños, o seu criollo, Claro. a repetir. Quero dicir que plato non pode faltar. Churrasco con patatas. Sí, señor, é dos meus. Bueno, e depois si queda sitio na mesa, a ensalada. Pero Sí. para que non se vese Sobre todo na temporada do tomate, que bueno, xa che vamos a deixar aí, que ti desencontralas máis que nós. A verla. O programa divídese por cuncas, Nuska. Por Xa que cuncas. estamos nun Furancho, pois vamos a Vale. dividir por cuncas. Perfecto. Aquí o meu compañeiro Javier vai nos a servir unha cunquiña a cada un. Vale. Divídese por dúas cuncas, vamos tomar a primeira e a segunda cando acabemos a primeira. Sabes que o viño é da casa? De jordiente, sabes? É viño da Escoita, casa. e ten mosca incluída, Sí, sí, para darle sí. sustancia, non sabes que os bichos teñen que estar por onde... Sí. Cambia. Jumito o viño. Demo de mosquito. O da mosca non estaba no programa, sentimos moito. Meu de convidada. Entón, divídese por cuncas. Divídese por cuncas. Nesta Para primeira quen cunca, non te coñeza, quen é Nuska ou Ana? Ana pa policía. Pero me porto ben, quero dicir, tampouco non me chaman moitas veces por ese nombre. Chámome Nuska, sempre me chamaron Nuska, e desde pequeniña, xa a miña nai me chamaba Nusquiña. Pois son unha persona sencilla, da aldea, de toda a vida, nacín nunha casa de labradores, labreja de toda a vida tamén, pois eso, que as vaquiñas a pastar, a musir as vacas para depois repartir o leite pola aldea, a vender os sábados as lechugiñas en Ribeira e máis polas tiendas e así. E bueno, pois, sigo avante, avanzo anos ou... sigue pouquinho a pouco, como a Nuska de pequena, Sí. se era moi inquieto, se era moi Moi traste. moi inquieto, sí. Ainda se Traste, pero porque na aldea, da miña edad máis ou menos, non había rapazas.
Co cal eu xogaba, pois eso, a subir aos palleiros, a roubar as masáns, e a xogar ao cinto, e así, eu era traste, porque claro, os meus compis de tareas e tal, eran todo os guerrilleros da aldea. Uns terremotos. Pero, bueno, sentíame moi a gusto, e quero dicir que eu xa era geiteira, de pequena. Non sei, sempre fun moi curiosa. Desde pequena, quero dicir, xa sempre tuve esa curiosidade. A mí non me valía que me explicaran algo que era porque sí, non, a mí explícame o porqué. Sempre Levastes de tuve esa cabeza curiosidade. a Lololo, que sale moitos dos teus vídeos. Sí, pero, bueno, tampouco non a levin moito de cabeza porque son moi boa filla. Eu son moi boa rapaza. Cando dormes. Tamén. Así que eso, eu queria che preguntar eso, que si sempre foxe unha nena curiosa, e de onde che ven o tema da horta, o sea, o tema de como empezastes co tema da horta, como surgeu todo eso? Mira, como che dixen, veño dunha casa de labradores, non? É de pequena, o sea, nasín na horta, non de pequena, que nasín na horta, non? E a miña casa, o sea, na miña casa dedicábamos á labranza, hasta o punto de que foi o primeiro invernadero que chegou, non che sei dicir de todo Galicia, ao mellor tírome da moto. Pero podes columpiar, gustaríame que fora de todo Galicia. Pero direiche que era como unha cousa extraordinaria, un invernadero de tales dimensións que entraba o tractor adentro, quero dicir, era un invernadero moi grande, estou che falando de hai máis de 50 anos. Entón, pois sí que era un invernadero. E a miña casa viñase como quen vai agora á frutería. Antes non había fruterías, era a tienda, había de todo. E a miña casa viña a xente da aldea que non plantaba a comprar, pois, esa lechugiña pa ous, eses 3 kilos de patatas e unha duxa de ovos, quero dicir. A miña casa era como se fora o supermercado da aldea. E vendíamos tamén pa tiendas de Ribeira, pos restaurantes que había na bisbarra, viñan a coller produto á nosa horta, quero dicir, era a lo grande, vendíamos a lo grande. Eu supen que existían os pimentos de Padrón antes de saber onde era Padrón, antes de saber incluso que Padrón era un sitio. O Pensabas que era unha marca de pimentos? Claro, pimentos de Padrón, pois eran os pimentos de Padrón. Eu ao mellor pois contaba con 7 ou 8 anos, e xa tiñamos leiras e leiras e leiras de plantas de pimentos, e os máis maiores iban a recoller capachos de pimentos, e os máis pequenos, que éramos eu máis meu irmán, veña a contar 100 pimentos toda a tarde, pero toda a tarde, todo o verán, o sea, porque as plantas do pimento hai nas que recoller todos os días. Bueno, aquí agora non sei se miña nai verá isto, pero vais enterar agora de que chegamos a non contalos. O sea, enchíamos a bolsa de listo. Porque contar xa en pimentos era un rollo que flipa. E máis, non dábamos abasto. Tiñamos unha mesa na cociña de 1 metro por 2 de largo, e enchían, chegaban cos capachos e veñan borca pimentos. E nós non damos abasto, enche bolsas. Que gana de pimentos agora, que? Ah, que sí, pois ainda hai que esperar, ainda están as plantas moi pequenas. Entón, a pasión a min da horta venme xa de cuna. Querendo ou sin querer, fun xa aprendendo e criándome neso, non? Entón, vas adquirindo conocimentos dos que non eres consciente hasta que os necesites usar. Non, coño, isto eu facía de pequena. Entón, bueno, despois dediquime a outras cousas, moitas, varias, moitísimas e moi variadas, pero nunca perdín a cousa esa de comer a miña lechuga, comer o meu tomate, entón sempre plantaba algo, non? Eso che iba a preguntar ahora. Como de importante é para ti comer da túa horta? Dun ao 10, 12. O sea, comer san, en máis no mundo no que vivimos, que cada vez está máis contaminado de todo, o poder comer algo, ainda que sea o mínimo, da túa man, da túa horta, sin botarlle agroquímicos, sin botarlle pesticidas, nin pesticidas, nin insecticidas, nin glifosfatos, é algo que te evitas meter no corpo que non o teñan. Quero dicir, é xogarse a salud do teu corpo. Como de importante, ti imagínate que eres capaz a comprar un Ferrari destes impresionante, non? En pouco penso que ha de comprar. Se che dixo, imagínate, eu non vou comprar, ti tampouco me imagino, pero bueno, vámonos a imaginar que compramos un Porsche destes enorme e tal, e teu cuñado diche,
Eu sei facer biodiesel con cáscaras de... non sei, con conchas de mexillón. O teu coche vai ir genial. Nin se te ocurriría botarlle ao teu coche Ese composto, un gasoil así, nin de coña, vamos. no. Porque é moi importante para ti un coche, pois así de importante para min o que se lle mete a un corpo. E, sin embargo, non temos reparo ningún en meterlle basofia ao corpo, é o único que temos para estar neste mundo, que nos leve dun lado para outro, o sea, así de importante para min. Todo o que poida meterlle da miña má. De feito, mira, eu antes, se teño unha peste en unhas plantas ou que sea, prefiero que marchen, arrancalas e quedar sin elas na temporada e comprar tomates da compra Que que botar botar de pesticidas. de pesticida, porque para iso xa están ali na compra. Non saben igual. Bueno, directamente non saben. No, nin de coña, mira, de feito, eu sempre digo, o sea, un repolo meu da miña horta, criado desde semente, pode tardar dependendo do tipo de repolo, digamos, non? Pero pode tardar en estar listo 8 meses, sin exagerarche nada, desde plantalo tal. Son 8 meses que teño que reservar ese sitio para ese repolo, coidalo, rejalo, mirar que non lle entren lesmas, caracoles, que non mo coma tal, a xiada, unha neve, o sea, 8 meses que hai que coidar unha pesa de repolo, non? E un repolo dos meus non vendería por menos de 30 euros. É como un embarazo, é como un fillo. Claro. Non vas a vender. Ti date conta. Entón, non vendía nada. Se depois vas aí ao supermercado do lado e hai unha bola de repolo de 3 kilos por 1,50 €, non pode ser o mismo. Obviamente non. Está apurado a medrar para que sea para que lle sea rentable os que producen así. Entón, teñeno que apurar, non poden estar 8 meses cuidando del. Entón, pois, si non saben igual porque están apurados. Xa. Eu teño unha pregunta que me corroe, Dios. me carcome. Dios, pois vamos a dar solución ya. Vista. Cando te destes conta que empezabas a ser famoso, para serte viral, como se di agora, non? Eu desde que nací, que eu levo glamour por dentro. Xa me rompeu. Claro, que temos dos vídeos, senón que che empezaban a... A ver, o dos vídeos foi indo, nin o pretendía, nin o sigo pretendendo, nin teño unha meta de dicir vou chegar a... Quero dicir, nin o xa teño, O que pasa que isto é algo que vai surdindo, pois como o público queira responder ao produto que ti enseñas. O que pasa que eu sempre fui faranduleira, eu xa nací faranduleira. Eu xa de pequena, a min se me puñía en público cautivo e un micrófono, bueno, entón aí xa vou, xa ramga. Entendo. Xa sempre... Sei do Che que vou contar eu a ti. Sei do que fala, sei do que fala. Entón xa sempre me gustou eso, non? Entón eu xa, antes de facer, bueno, xa moitos anos antes, xa traballín, pois, eso de animación, non? Pois, facendo presentacións de murgas, de comparsas, ali onde houbera público, xente, nenos e nenas, ou público xeral, e un micro... Aí estabas ti. Dios, vou eu! Entón, pois, cando me din conta desto, que non creo que me dé a conta hoxe mismo, sinceramente, eres famosa, home, a ver, sabes que tens unha repercusión. A ver, sí, claro, sí que o sei, pero tanto como dicir, son famosa, pois non sei. Moi conocida. Sí, bueno, en algún sitio, sí. A todo o mundo dixemos, se traemos a Nuska, o 155% conocíache. O sea, que só era... O algún vídeo teu, 4. A cantos yo dixeste? Nós conocemos moita xente, joa. Entre famosos os entendes. Joa, seguindo por aquí, que non quero perder o fío, crees que as redes sociales concienciaron a xente co tema da horta, co tema do facer o seu propio cultivo, xente que che fai moitos comentarios, eu sigo che desde fai mogollón de tempo, e sei que hai moita xente que che pregunta, e si, crees que sí? Ou crees que non? A ver, a repercusión das redes sociales afétanos en todos os ámbitos da vida, sea cal sea o Para tema ben e que pa mal. queiras preguntar, sí, pa ben e pa mal, sempre repercute logo, non? Pero é que realmente o que está agora repercutindo en que a xente queira volver a plantar a súa comida, ter a súa lecho que lle faga ilusión e tal, é darse de conta de como está a alimentación que estamos metendo no corpo, non? Cada vez somos máis conscientes da calidad dos produtos que nos venden. Entonces, a xente quere probar que é iso de ter un tomate que de verdade resenda a tomate antes de collelo. O sea, que te chegues á planta xa cheira a tomate, non? Coller un tomate e mordelo
Dios, isto non, o sea, non sábado da tienda, eu sempre fago comparativa cos produtos da horta e os do supermercado, que poden ser tamén vos, se son produtos locales de cercanía ou de produtores locales que non sean a gran escala, poden ser igual de vos que os que faz ti. Pero eu sempre fago esta comparativa. Mira, cando eu era unha meniña, gustábame e comíamos así, non sei, bastante a menudo, piña en almíbar, non? Sí, me lo que tome piña en almíbar. E a min gustábame, pois, non sei, gustábame. Hasta que, pero alá con 12, ao mellor 13 anos, 14 ou así, que probín por primeira vez na miña vida unha piña que houve que estonar, porque non había piñas cando eu era unha meniña, que non foron en almíbar. Entonces, cando a estonín e a probín, dime de conta, que isto é o que sabe a piña. Non sabe a azúcar. O sea, para min era un sabor tan diferente que non tiña nada que ver co que eu tiña na cabeza, que era o que sabía, non? E iso pasa con todos os produtos da horta, os que non apuras a medrar, os que che dá igual que vaya máis lento, máis rápido, que non vas a botarlle un fertilizante para que vaya máis decontado. Con tranquilidade, que madure co sol, que madure porque lle botastes ajo e porque ten o alimento que necesita. E esa é a diferencia, tremenda. É que a xente está moito máis conscienciada, logo. Sí, que a xente está máis conscienciada e que, claro, cando proban o seu primeiro tomate din, isto está ben. É que así. Claro, e entón as redes sociais, o meu canal, pois, a ver, a min dime moitísima xente, cando un como sería un fólogo, un creador de vídeos, hasta non sei nin como definirme. Un creador de contido. Un creador de contido, cando di, es que me lo preguntan mucho, pero de verdad que isto preguntamos moito, O sea, dime moita xente, gracias a ti e aos teus vídeos, porque parece que é tan fácil, animinme a plantar a miña primeira horta, ou a plantar nunha maceta, ou a plantar tal. Iso sí que mo din. Para min é un orgullo, oye, ser, non sei, influencer. A que influya en esas cousas tan bonitas, non? Que consello lle darías a unha persona que se quere iniciar agora a plantar? Sexa, pois, nunha pequena horta ou un xardín ou mismo nunha maceta. Eu empecé no meu piso nunha maceta. Pois claro, é que no piso empezar na cociña é complicado. O millor é empezar sempre nas macetas, despois xa... Pois métela no hornillo. Pois o consello é que non miren para atrás. O sea, e sabedes ese refrán que a suerte do principiante? Neste caso, funciona sempre. Quero dicir, cando plantas algo, a primeira vez vai che ir ben. Sempre. Porque a terra non está viciada, está todo ben, e de primeiro non hai hongos que queden aí permanentes dun ano para outro, e sempre vai ir ben. Entón, o meu consello, que non miren para atrás, que non o duden. Se teñen algunha duda, que me pregunte. Outra cousa que lle responda, que son moita xente, ao mellor pois non dá respondido a todo o mundo, pero avante. Mira, como empezou todo o mundo empeza por plantar media dúcia de lechugas e acaba plantando, pois eso, 80 dúcias de tomates. Pa que non sei? Porque non entendo. De que mi que hai xente que che dixe que planta tomates. Pero é que mi tío tiene tomates, e meu cuñado non sei que, meu tío na horta, encantamos tomates. Que engancha. Sí, que engancha, sí, totalmente. Eu non provei, mandei un día no Instagram, non sei. Engancha. Mira, planta. Tomates cherry. Tomates cherry danse como... Sí, claro, genial, e máis, son bastante máis resistentes a hongos. Sí, os podes comer, como se, tiqui. Sí. E iso dase sempre. Unha lechuga dase sempre. E os... Zanorias, teres o teu Zanorias, mirei o teu vídeo. Sí. Planteinas, sigo esperando. Ui, el primer hater. Algo fixen mal. El primer hater. Algo fixen mal. Algo fixo mal. A ti salironche. Tamén podes, o sea, a mí saleme sempre, o sea que, bueno, a non ser cando non planto as cousas e as vou comprar o sábado ao mercado e as espincho para facer o vídeo despois. Que deso tamén fago moito, según moita xente. Según moita xente dicho eso, verdad? Sí, fago moito. Sacas as zanorias que etiquetan. Ainda o outro día, collendo aguacates do meu árbol, que mira que este ano moitísimos, o sea, estes deles. Estaba collendo os aguacates do meu árbol e poño unha foto cos aguacates e cunhas naranxas que ainda teño no naranxeiro e saltame unha con unhas risas destas de jajaja partíndose, sabe? E dime, en Galicia non hai aguacates, quen te cree?
E eu, pues, tes razón, collésteme, que lista és, O sea, que fomos comprar a mañá ao supermercado para facer Unha mala que fixo con viaxe. Posanos no árbol, e colleume, pilloume no Ahora renuncio. hai plantacións de aguacates, estánse facendo plantacións de aguacates. Só sabía antes. Bueno, ahora, non sei, Mira, eu vexo só ahora. Cando eu era unha rapaza, había ali na miña aldea, sigue estando, un árbol de aguacate tamaño eucalipto, pero tamaño eucalipto dos grandes, porque o aguacate é o que ten, se non faz unha poda xa de control tal, fai o crecemento como un aguacate. Ademais, ten o mesmo crecemento porque colle moita agua, engordalle moitísimo tronco e vaise de moi alto. Non sei, pero hai que ir ali. Mira, si danse ben, o sea, desde pequena, nós non sabíamos que era o que era. Claro, por iso. Non sabíamos. Sabes que pasa? Mira, na miña casa pasaba moito que tiña familia que andaba moito en fora, nos barcos a navegar, iban e viñan, e ao mellor, pois eso, estou falando de tal. Entonces, na miña casa, como era unha casa na que habitualmente había xente de fora, sempre, porque tiñamos vacas, pois viñan, como se di, compradores, bueno, de vacas, dejando, sí, bueno, destes... Tratantes. Entón, pois sempre había moita xente na miña casa, máis polo que che digo que todo o mundo viña a comprar pois as verduras ou o que fora, non? Traíanlle sementes de cousas que traían de, mira, isto que traio do estranxeiro, quero dicir, e na miña casa xa había, cando eu era pequena, produtos que agora son la gran novedade del mundo mundial, e eu só había na miña casa de pequena, nós non sabíamos que se comían. E mira, por exemplo, estou falando da chayote, que agora parece que se non sabes o que é unha chayote, mal, vexo que non o sabedes, a pataca do aire. Estou forísima. Estou flipando. Estou forísima do chayote. Algo de chayán, eu entendo. A chayote é o chuchu, tampouco sabes. Na. Bueno, pois é unha pataca de aire. Xente, sabes que é o chayote? Como con pinchos. Sí, bueno, hai como diferentes variedades, non? Hai algunhas que teñen pinchos, outras son lisas, outras son blanquiñas, outras son como máis amarillas e tal. Bueno, pois eu de pequena xa tiñamos eso na nosa horta. Nós non sabíamos que se comía, por suposto, máis é un produto que é de otoño. Entón, acabábamos de vendimar o catalán roxo, porque tiñamos unha parra destas que eran altas, e ao acabar o catalán roxo, era cando empezaban a vir as patacas do aire, o sea, a parra toda cruñábase de patacas do aire, comían os porcos, comían as vacas, comían as cabusas, as ovellas, comían todos os animales, era produtiva, unha sola planta, pois centos de kilos de comida che dá. E claro, agora empeza a vir aquí, hai xente que non sabe ainda o que é. Teño que invitar a comer chayote. A ver, é que eu non quería autoinvitarme, pero tens que invitar un día a comer en general, non só o chayote. Sí, pois eso, que xa había na miña casa era deso, de que a xente como andaba a navegar, traía sementes. Entón, pois, xa había. As patatas do aire, esa boa pinta non teñen. Teñen. Sí, as patatas normales tampouco, pero sí, tampouco. están boísimas. Sí, bueno, se empezamos a falar de cousas raras, os percebes tampouco tan moi apetecibles, quero dicir, porque xa nos dixeron que se comían, que máis eu non creo que ninguén se atreverá a comer eso. Ata fai pouco a raia non se comía, tiraban. Meu pai anduvo a mar e tal, e dicían que a raia que tiraban con ela. As nécoras de fai 50 anos, non? Ti de onde eres? Eu son de Bamba ao Río, Ribeira. Ribeira. De la ciudad, hombre, de Ribeira, pero... A raia non se comía. Na miña casa comías a raia xa. Pois, eles tiraban a Tiña rayas tamén. Tiñamos tiraban a raia, non a comían. Non se pagaba un beso por ela, cero. Pero mira, vouche dar a razón, porque é verdad. Joa, meu pai, papá. Cando na Semana Santa, que é cando veñen as mareas máis vivas, non? Na miña aldea xuntábamos pois varias familias e facíamos en Semana Santa, íbamos a coller os ourisos no trator, nos puñemos o trator, a xente viña, levábamos e depois cosíanse na miña casa. E ali no curral facíamos unhas festasas impresionantes, ou sea, en riba dos cestos, a coser os ourisos, emborcar, cada un a comer o seu. E cando o meu home, o meu compañeiro, chegou ali por primeira vez e nos veu comer aquelo, e iso que era do lado. Pero dixo, pero vos comedes eso? O sea, e logo vos non comedes lo, sendo mariñeiro. No, ímolo buscar para extraer a leira, para plantar as patacas de sedo, pero non o comían, non sabían que se comían. E agora van un dineral. E agora no mesmo sitio hai unha fábrica que fai caviar gallego
e envasa o ourizo, o sea, a famosa lou, Tal cual. pois envasa caviar galego, pero ali non se comía, non sabían que se comía. O sea, Fíjate. para eles era arjaso para ir botar a leira para plantar as O ourizo non patacas sabía, despois. pero da raya sí que me parecía curioso. E non comía de raya. Meu pai, botámoslo ao mar, isto non valía un peso para nada. E ora é un peixe E caro. agora, joder. Unha pregunta que tamén me invade. Veña, va. Ti, xa eras camarógrafa, foiche complicado empezar a gravar os teus primeiros vídeos, cantas veces che queu a cámara ao chan, cantas veces tiveste que facer as primeiras tomas, ou xa sabías de edición, de todo eso? Tuvestes que darlle moita tralla. Mira, Solo pola risa. Nasín, ti, claro, porque ti roncas de cheo, porque ti xa nasestes co chisme na mancha, non? E nin tanto, eu son unha torteira, sí, pois. bueno, pero nasestes na Xa, época xa, de sí, calcetar e ganchillar, Correcto. moitísimo, tiqui. Sí, tal. Eu veño dunha época na que me sinto halógena e analógica, as dúas cousas. Eu era das que para cambiar de cadena había que levantar e ir e dar ao pitoco ali, e só A había rosca, non? primeira e segunda. Bueno, non só era máis moderno, tiña un pitoco rojo que eu iba pa aquí, eu iba pa ali. Primeira e segunda cadena, non tiña máis tampouco. Entonces, veño dai. Imagínate, non sei, venme a cabeza un chiste que tanto traballo para aprender a dicir pinícula e agora resulta que se di flim. Con isto quero dicir que aprendas o que aprendas na época digital na que estamos, que xa vas tarde, Sí. porque mañán xa cambiou. Entonces, como non me iba a costar... Pero foi gracia, non de imaginarche, sabes? Ti imagínate, os primeiros vídeos que fixen en Facebook, cunha calidad terriblemente, horrorosamente mal, pixelada, debía ter 4 píxeles a cámara, a foto toda inteira. Bueno, horrible. Non sabía cortar, non sabía facer transición, non sabía nada. Eu puñía ali o vídeo e eu quería enseñar á xente como se amasaba para facer unha empanada de millo. Entonces, como non sabía, o vídeo era tan largo, tiña que facer moitísimos vídeos e puñelos todos. Pero a xente mirábaos todos. O sea, a ver o seguinte capítulo. Eu tiña que cortar e subilo. Que pasa? Que Facebook subeche os vídeos en moi baixa calidad, malísima. E co tempo quítalle máis aínda, porque eu doume conta de haber subido vídeos. Baste coller un vídeo de hai un par de anos e valo mirar e xa está todo pixelado, quero dicir, moi mal, en Facebook moi mal. Entonces empecé un pouco por aí, joder, que quería aprender e tal. Fun do meu técnico de todo, técnico de sonido, técnico de imagen e de grabación e de todo, meu fillo. E entonces, claro, dime, bueno, pois, mamá, xa que vas a aprender, eu che enseñar tal, por que non abres un canal de YouTube? Mira o que che dixo! Un canal de YouTube, e dixo eu, iso que é? Pero, sinceramente, dixoche que non sabía o que era, E iso que é? YouTube é un sitio onde a xente pon vídeos para que os vexa outra xente. Eu que digo así, mi madre, que sentido ten gravar vídeos para que os vexa outra xente? Pero, un sitio onde a xente pon vídeos, a mí non me entraba o concepto nin na cabeza, non? Pois un pouco é a contrarreloj, porque ademais tiñase que marchar fora da casa para estudiar fora e tal, e foi como, mira, aquí das este pitoco, aquí é este, e foi a mima que tantas cousas hai que facer, non vou ser capaz, non vou a ser capaz. Pero claro, sempre me gustou moito todo isto, e aprendín, claro, a ver, cada día aprendes cousas novas, porque o que che digo eu, o que sabes hoxe, mañán quedou obsoleto xa. Entón, tens que estar seguido é aprender idiomas. Porque, claro, ahora todo é con nomenclaturas en inglés. Cando que me están pedindo? Que é un EDC te placa? Que é iso? E di, non, é o que faz ti todos os días que lle das aí eu, joder, facía falta lá poñer de semejante nombre. Cousas eu cajeado vamos a calquera lado. Fun aprendendo pouco a pouco, non é unha cousa que me surdira así. Imaginaba, como faría esta muller? Deseo, con moitos traballos. Mira, os primeiros vídeos que subín a YouTube, os primeiros, levábame a editalos, xurocho, contando horas, non contando días. Podíame levar como 7 ou 8 días, e en total unhas 20 horas ben.
un vídeo pero que me levaba moitísimo Vaya tempo, porque non chollazo, sabía, non andaba ben, mi má, isto como se corta, non acabo de cortar ben, mi má, como era isto, como é isto, como lle poño isto, para min era dificilísimo. E fun aprendendo, o sea, como di miña nai, a conta do pano aprende a costureira. O sea, salirache mal, pero se o queres facer unha vez, outra vez, xa aprenderás. De feito, os primeiros vídeos están feitos así, como daquela maneira. Eu teño un seu encanto. Sí, claro, a mí justo non se están aí, están ben. Vamos a xogar un pouco, non, Javi? Vamos a xugarla. Habrá que dar paso primeiro ao xogo. Vamos a dar paso ao primeiro furanxojo da tarde. Dios! O trivial do furanxo. furanxojo. Taratata. O trivial, como é que se me dá? Olha os O casitos. trivial. Es que é moi fácil, tienes unha muller listísima. Espera, Separamos as preguntas. vou a tomar un chanqueiro de viño, Veña, dalle aí un chopiño. que se lle quite un mosquito antes. A proteína. Non dixes máis do mosquito que non os denuncia, joder. Veña. 3 categorías: deportes, entretenimiento e xeografía e historia. Vale, veña. Está trucada. Pero dalle que a compramos aí na O cousa. sea, giro. Tens 4 respuestas. Vale. A, B, C ou D. Vale. O sea, vai ser máis fácil. Claro, vale. Gírala. Va, veña. Alberto estuvo arreglando o noso técnico, arreglando co destornillador para Bueno, a que fora un próxima doulle poquinho menos, Sí, pero díxenlle que ia deixar Para. un par de voltas menos. Bien, Alberto, bien. Bien. Deportes, non. Deportes. Mica, a ver. Moi fácil, veña. Veña, va. Musca, Vai. por 3 millóns de euros. Dios! Espera que vou a Cal destes clubes galegos é histórico do hóquei sobre patins? A. Hai 4 en Galicia, lo mica. Liceo da Coruña. B. Academia Octavio. C. Leima Coruña. Ou D. Cap Obradoiro. Hockey sobre patins. Hockey sobre Moi patins. famoso. Hockey sobre patins, Gallejo. O sea, Gallejo, é moi- onde van entrenar. moi famoso. Pero onde van entrenar? Indoor. En donde? Pistas indoor de dentro. Ai, sí, pero É que eu falo en inglés. serio. Claro. Sí, de verdade. Non é broma, eh? O trivial non é de coña. Pois veño a aprender. O de Leima. Non, o de Leima non. O de Leima non. Ah, o de Leima non. Eu fixen así porque me doi algún riñón. Xa nos damos de conta. Como era? Volveme a dicir o... Liceo da Coruña. Liceo da Coruña. Vai ser ese. Cal? O Liceo da Coruña. Correcto. Vai, sí, claro. Que ademais gañou hai uns días a 11ª Copa do Rei. Sí. Sí, pero en serio. En serio, Sí. en serio. O Liceo e o Barcelona son os dous equipos de España con máis títulos. Acabo de enterar de que acábame de enterar de que en Galicia hai hockey sobre hielo. Sobre hielo No, no, sobre sobre patins. patins. Sobre hielo non, de momento. Sobre hielo estamos Ah, sobre patins. Estamos pendientes, estarías pendientes, De témolo. momento. Dalle outra vez, Ah, ora. Siguiente pregunta. O de girar Xa está ben, xa porque vamos a facer unha xa de está. cada. Vale, Podes vale. girar se cas. Aí está. Entretenimiento. Xeografía, quedou el último giro. Quedou ese. Javi, fala ti, Va. xeografía. Veña, va. Sí. Vai, tío, tramo. En que parroquia do concello de Ribeira se ubica o coñecido areal do Parque Natural As Dunas de Olveira. A. Corrubedo, B. Carreira, C. Olveira ou D. Palmeira. A ver, por favor, la duda ofende ás veces, Me encanta esta que non pregunta. sepa que se fai hockey sobre patines é unha cousa, pero non saber onde están as dunas, están en Olveira. Olveira. As dunas de Olveira, indudablemente, o sea. Eterno debate Fran. Non, da novela. non, se che dixo eu o debate. Eu non sei. Eu non sei, eu non son nin de Corrubedo nin de Olveira. Dijo chueu. Poñede en comentarios, as dunas son de Corrubedo ou de Olveira? Pregúntasme de quen son ou onde están. Onde está? Están en Olveira. E son Iso é unha parroquia de Ribeira, me Correcto. dixaches, non? Sí. Están en Olveira. Olveira, o sea, os dominios de Corrubedo empezan aínda uns kilómetros máis para lá, bastantes. Entonces, dominios de Olveira, a duna, non as dunas, dice a duna, a gran duna, non se din en plural. É como o que di os castros, é un castro solo, que é unha ciudad. Pois a duna é unha sola, e están nos dominios de Olveira. As dunas de Olveira, entón. Sí. A duna. A duna a de duna de Olveira. a duna de Bueno, Olveira. xente, poñen en comentarios. Sí. Sabemos que isto a xente de fora de Ribeira non o vai a controlar, pero hai un eterno enfrontamento
de Olveira co Rubedo pola conquista da Dura. Bueno, eu non me enfrento, o sea, deixo... No. A Ti mí deste se a me túa veñen, opinión. veñen e din, son de Coruña, sí, pero están en Olveira. Ti deste a túa Pero opinión. están en Olveira. Me encanta este jardín. Hombre. Vamos a facer a última, sabes, non falta Vamos, que tires... Bueno, veña. se fai ilusión, tira. Sí, claro que me fai ilusión. Vamos con... Entretenimiento. Total, ves? ¡Ay! ¿Ves? Entretenimiento. Ahí está. Bueno, esta pregunta non podía facer outra persona que non fora eu. Claro. Que grupo musical é coñecido polas súas cancións Ajá. Vestilleiro ou Bichicomas? Bichi, como do Somos carallo? A. Ah. Siniestro total. B. Diplomáticos de Monte Alto. C. A compañía do ruido. D. Leite con galletas. A pesar de que eu galletas non como porque teño problemas co gluten, penso que é leite con galletas. Di é verdad, que sabes que non é. Gracias polo cumplido, pero sabes de sobra que é da compañía do ruido. Moi ben, acertaste outra vez. Dios, que boa son, estou posta en todos os temas, Vamos a pasar á segunda cunca, despois Veña. deste furanxojo. Despois, postelo ben na Sí, trilla. moi ben, moi Despois a ben. ver se a Quen xente se quere anima. mosca? Eu quero mosca. Veña. A ver se a xente se anima a poñer preguntas para o Twitter, porque xa estamos agotando do chat GPT. Sí. Xa debe quedar sin lemar. Isto es fixen eu, Sí, Esta sí. No. como non? Quen as fixo lá? Non sei eu. Manuel e ChatGPT. Esta fixen Vamos alá, que a segunda cunca. Vamos ca segunda cunca. Vai, Cun bloque que nos gusta moito, o Ai, bloque sí? galego. ese tamén me gusta. Ese a mí. tamén te gusta a ti, Sí, xa sabemos. tamén me gusta a mí. Bueno, o bloque galego significa outra cousa. O nacionalista gallego Pero- para gustos colores. Pero... Tamén Vou beber un pouco que non me quero meter en política. Xa te meteches. Cala, non me recordes. Cada día me arrepiento máis. Javier, Veña, Arrancamos. vamos a arrancar que a segunda cunca. segunda cunca. Como sabes, e como saben os nosos ointes, nós somos moito de poñer en valor o noso, a nosa terra e o noso país. Que significa para ti Galicia? Dios! É profunda, É que para min é o todo, o sea, non sei, haberá moita máis xente, pero eu estou moi orgullosa de ser gallega, de nacer no sitio no que nacín e de ter a variedade dialectal que temos, o sea, síntome super orgullosa das miñas raíces, tanto das miñas lechugas como de onde veño, non sei, para min é non sei, un orgullo tremendo ter esta ventana ao mundo para poder deixar constancia de quenes somos, do noso folclore, que non é só cantar e bailar, o folclore é o que envolve a un pueblo inteiro desde que nasceu, o sea, as súas tradicións, a súa cultura, a súa forma de aproveitamento dos recursos que ten, o seu estar cos veciños ou non estar, mover os marcos, quero dicir, todo forma parte do folclore do noso pueblo. Para min é un orgullo tremendo pertenecer aquí, a este recuncho. E máis, son unha grandísima defensora do noso idioma, e non vou falar o sea, o meu o idioma, o sea, o gallego normativo, porque para iso xa hai xente máis preparada que a min, por suposto, que son os medios, non? Os medios de comunicación, para iso temos a televisión, a radio, as escuelas que só enseñan pois axeitadamente, non? Eu teño pa conmigo outro compromiso moito máis grande, que é manter viva a miña variedade dialectal, cacheada, cajeada, co seseo explosivo e con ese cambio de ñ pola L, non? Trouxenlle
trouxenlle, o sea, Podes estar máis de acordo. sí. Pero os dialectos están reconocidos. Sí, sí, Son- sí, sí. Nos falamos con moito castelanismo, sabes? Ao final, Sí, eso sí, pero os dialectos critica moito. existen, se estudian, non Sí, é sí, nada... non se estudian. Estúdianse como característica dialectal. Dialectal. Hai a característica Bloque, central, bloque bloque oriental, occidental e central. Eso sí que se estudia. Pero non se practica, Xa. non? Non sei, eu ni se me ocurriría falar o normativo, ni... O sea, mira, a primeira vez que me chamou Galloso, el directamente, ademais, non me chamaron da produtora nin Sin da bromas, televisión. chamouche Galloso Sin bromas, directamente. chamoume Galloso. Xosé Ramón Galloso. Eres un A ti non se realiza, non? Cantaba de falar contigo, son Galloso, Galloso. Bueno, caralho. Bueno, que tal? Que me tocou? Andas a tocar no teléfono ou que? Non. Pois para facer unha proposta de ir ao luar, non? Dios, eu encantada, porque poderáche gustar ou non gustar o programa, ou poderáche o que sea, pero para min non hai referente máis grande na televisión de Galicia que ese home. É verdade. O sea, aparte que o fun conocer como persona ali, en Platón. É a cousa pegañenta que une a todo o mundo, pero desde a señora da limpieza hasta a cámara máis importante, quero dicir, é unha persona traballando increíble, non? E para min é un referente. Hai persona que leve máis anos, en gallego, non estou falando do tal, que leve máis anos, que leve máis ao lombo que este home. O sea, para min foi un orgullazo traballar ao seu lado, E unha das primeiras cousas que lle preguntín, así, cando estábamos falando de ir, de non ir, de tal, dixo eu, vou a ter que falar o gallego normativo? Para nada, por favor. Quero que veñas falar o que falas ti. Dixo eu, pois Entonces vou. Entonces sí, vou. E máis, mira, unha vez chamaronme de La Sexta Noticias, o sea, o programa de La Sexta Noticias, Ferreras e todos estes. para virme facer unha entrevista á miña casa, non? Á miña horta e tal. E entón dixo eu, joder, pois, vai nivelar, o sea, eu non me esperaba que La Sexta, quero dicir, si, esa camosca por aquí, dixo eu, mira, pero, porque claro, eu estaba falando con ela falábame desde Madrid, entón, pois claro, faliñe en castellano, estaballe falando en castellano, e dixenlle, mira, pero xa estábamos casi pechando a data e todo, e dixo eu, pero vou ter que falar en castellano? Sí, mujer, porque te desenvolves moi ben. E non, que me desenvolvo ben sou, sei eu, quero dicir, non é algo que tú eras que vir a dicir para me dar conta. Pero o problema é que eu non vou falar en castellano nun programa. Es que isto é, a ver, como se fora moito máis nivel que a televisión de Galicia, sabes? A ver, es que isto é La Sexta Noticias para emitir en el mediodía, e eu, pois mira, xa vai a ser que non, esa, dígoche directamente que non, o sea, sin lugar a dúda, non é por querer ser extremista, gallejista, nin nada, sino porque se eu no meu canal defendo e son fiel á miña forma de falar, porque me veñan facer unha entrevista da Sexta, que o interese é voso, que non é meu, non vou a botar por terra logo, vai en contra da miña maneira de ser, de pensar, sentiríame mal, non vai a ser, o sea, dígoche xa que non, sinto moito, moitas gracias, quedamos en amigas si queres toda a vida e tal, pero non. Que defendes os teus ideales e fuera, nin sexta, nin Tardou 20 minutos en chamarme de volta e dicirme, mira, acabo de hablar con el director e lo haces en gallego, como tú quieras, e ya lo traduciremos. E pues entón, vamos a poner fecha. Pasou polo aro, loco. Sí. Si fala Trump, Non era a miña intención que pasara por nada. Simplemente quería que entendera que eu non iba a falar en castellano, non iba a ganar nada, eu con que viñara o da Sexta á miña casa, que dicir, o interés era deles, sabes? Ben feito. Entón, sí. Yes! Eu quero facer unha pregunta, outra máis, claro, Sí, país claro. estou aquí. Que opinas do gallego nos xóvenes? Crees que están coidando da nosa lingua? Crees que se quedou máis en desuso? A ver, Que opinas? o gallego, eu sinceramente, é que non me escoite ninguén, penso que o gallego está destinado a un par de telediarios, e que despois só vai a quedar como parte dunha historia que quedou de Galicia. Eu creo que sí, porque, a ver, eu isto non creo que sea tanto unha opinión, eu penso que é máis un dato, que cada vez hai menos gallego falantes. De feito, casi hai máis neofalantes que gallego falantes. Sobre todo nas ciudades. Vigo, Coruña,
Santiago xa non che fala ninguén en gallego. Bueno, ninguén non quero dicir tampouco ninguén. Pero Cada vez menos. Cada vez menos. Sobre todo, xente xoven que queira defender o gallego por algún motivo, cada vez hai menos. Eu, de verdad, que os admiro moitísimo, teño o meu aplauso, a miña admiración, os que o fan, pero cada vez son menos. E isto, claro, en un par de generacións máis, que vai a ir a menos, sí, que van a quedar as cancións, boas cancións, que van a quedar os escritores, que vai a quedar o escrito e tal. Pero ti que pensas? Inúndame unha pena min moi grande. tamén. Eu estou nas túas tres. Porque xa a nivel de docentes, e miña irmá é profesora de infantil, en Castiñeiras, que en teoría é unha parroquia na que casi miña nai é de Castiñeiras, ten 70 anos e casi costalle falar castellano, mogollón. Sabes? Sí. E nenos en Castiñeiras, que ela igual ten 20 nenos, pois dese 6 falan castellano, 4 gallego. En Castiñeiras. Non me quero imaginar en Vigo. Sabes o que che quero dicir? Con todo o pesar do Entonces, pois sí que vai un pouquiño por aí. Do meu corazón, pero eu penso que está condenado, non sei, un par de generacións, 3, e quedará, pois, eso, en desuso total. Que tristeza. Bueno, pero quedan os vídeos no YouTube. Eso é verdad. Los compartiremos. Alma da Bella Chousa, a seguirla, por favor. Sí, por favor. Sabes que pasa? En YouTube é un mundo que é complicadísimo de que a xente che siga. Non, porque realmente eu teño, pois, non sei, ao pé de 400.000 seguidores. 56.000 suscriptores. En YouTube. En YouTube. Claro, pero 100.000, 150.000 aquí, pero en YouTube costa moitísimo. É como diste, eu non sei os vídeos que teño, pero cando dixestes 1.000... 1.200 ou así, mirando antes, porque estes non me creían, como vas a ter 1.000 vídeos? Digo, me cago na cara. Son moi traballadora. Eu son seguidor, caramba. Eu son moi traballadora. Tienes máis de 1.200 ou algo así, o sea, unha burrada. Sí. Bueno. Unha burrada, bueno. Sábelo ti que os grabaste. Sí, claro. É que os editei todos. É que os editaste. Un por un. E sabes que? Co teléfono. Que hai moita xente que me di, pero non teño nin ordenador. Bueno, de feito non sei andar cun ordenador. Eso podemos remedialo en Toxo Telecom, verdad? Sí. Damos un cursillo. Aí dá un cursillo de ordenador a Nusca. Veña, pero tendesme que regalar o ordenador tamén. Sin problema ningún. Aquí comprometémonos. Hai que negociarlo con finanzas. Aquí comprometémonos a regalarlle un ordenador a Nusca. Non vamos a dicir cal, pero vamos a regalar un. Vale. Eu comprometo. Nusca. Adelante. Quedou en cámaras, Poner en comentar. Vamos a facer... Temos que facer un crowdfunding deses. ¿Esto lo podemos cortar? En postproducción. Nusca, que tal lo estás pasando? Vamos chegando un pouquiño a reta final do programa. Que me dis? Pero non eran 4 ou 5 horas, así de... Para empezar. Eso despois. Vale. O de hoxe, 4 ou 5 horas de hoxe. Mañá máis... que hai segundo capítulo. Hai segundo capítulo. E máis, xa contamos contigo para a segunda temporada. Pois sí, isto é como de Juego de Tronos, xa. Isto é media hora de grabación, 4 horas e media de comida. E vai de pinchiños, todo de proximidade, todo da casa. Sí. Queremos que profundices un pouquiño nos teus novos retos. Tes algún novo reto? Tes algo que podes contar aquí en primicia? Que nos gusta moito o tema das primicias. Dios! Si vas a salir en algún lado así novo, si estás escribindo algo, si estás pensando algo, si vas a abrir un canal en TikTok. Podes contar primicia, que total, tardamos 3 meses e medio en TikTok, subir isto. Pero... Perdón, tes canal de TikTok? Sí. Que mal seguidor son. Pois chamas en todos os lados Nusca Chousa. Que mal seguidor son. Espera un momento. Pois Contanos si tes algo entre más. Mira, Total, esto está dentro de 5 meses e non se publica. Pois nada, para as navidades, pois xa vos contarei. A ver, Mira, Nos está contando que nos vai a contar algo. No, que va, mira, como che dixen antes, eu nunca me o sea, pero penso que en ningún momento da miña vida me plantín a ver se chego a tal sitio. Nunca me puse unhas metas tan grandes. Eu vivo moi intensamente o momento, disfruto, se é de aprendizaje, sabes que ás veces os paus caen por todos lados, pois hai no que aprender a coller como veña tamén e saber sacar as cousas malas dei. Nunca me puse metas. De feito, para min isto non mo plantín nunca, o sea, naquela primeira vez que che dixo que o meu fillo me dixo por que non faz un canal de YouTube, que ademais ti tes moito que contar, el era un visionario, era un visionario. Sabía cositas, como digo agora, saben cositas. Se vían en cositas. Entonces,
Claro, el xa sabía que podería ter algo de repercusión, non? E díxome, si incluso podes ganar cartos, eu dixo. O sea, para min era, pero que me estás contando? E logo a xente gana cartos por poñer vídeos, en serio? Si, hai xente que vive solo deso. Dios, para min era unha cousa increíble. Eu non me plantín, simplemente foi indo pois a máis, empezaron a chegar colaboracións, ao principio a min, joder, Dios, tú... Flipastes, como... Claro, porque dixo eu, ao final tens que buscar pois a gente, tens que buscar quen che sepa levar eso, porque eu non sabía gestionar ese tipo de cousas, non? E tes? Claro, pois senón é imposible. É imposible, porque ti date conta, ademais, traballo na radio, traballo na tele, as miñas redes sociales, teño a miña casa, teño a miña horta, teño a miña vida como a calquera que teño que ir aquí alá e acolá a facer todas as cousas como a todo o mundo, dou charlas, dou clases de hortelar, fago presentacións, fago animacións, vou a concertos. Non paras, amigo. Vou a concertos. Dou fe. Quero dicir, teño tantas cousas que non sei a cal, non sei como dicirche, pois vou magiar por esta para que sea pois o futuro da miña vida, que me gusta tanto. Pero non hai nada novo así que... No. Que a min gusta no mundo así saber algo que non sepa ninguén. No. De verdade, son un curioso. Escoitándoche un pouquiño, venme á cabeza unha pregunta. Cantas horas ten o teu día? Pois 24 non dan. Sí, que dan. Sabes que pasa? Mira, son unha persona que é moi raro que eu procrastine tareas. Si teño algo para facer, fago. Son unha persona que, a miña maneira, o meu cerebro, traballa mellor con tensión. Cando teño un montón de traballos para entregar, teño que mandar aquel ali, teño que este presuposto para lá, teño que entregar este vídeo antes de que sea tan... O sea, con esa presión eu traballo moitísimo mellor, o sea, dou máis de min, non? Son moito máis activa. Despois, pois mira, son unha persona que non mira a televisión, entra o día e sale, e non miro a televisión. É moi raro que eu encenda a televisión. Se a encendo é para ver algunha serie, ou unha película en particular, non a ver que dan. Xa, non faz o feito de botarte no sofá, descansar e mirar a televisión. Non falo. Si queres ver algo. Non, si me sento, si teño gana, por exemplo, de desconectar despois de estar ao mellor todo o día facendo tareas que son moi cargantes para o cerebro, non? De estar a preparar ao mellor unha charla ou un obradoiro ou algo así, que tens que estar moi concentrada, non? E necesito desconectar, a maneira para min de desconectar é poñendo unha serie, porque me fai pensar solo en eso, non? Pero eso de sentarme a ver o que... Non. Pero si ves mogollón de vídeos de influencers, que xa me estuveste contando antes que tiñes así algún influencer ao que sigues, do cal non fomos capaces de gravar a cara. Ai, meu pobre Champi, hai que volver aquí. Eu veño o día que veña Champi, xa veño eu tamén. Vindes os dous. Vimos os dous. E a súa muller, embarasadísima, Ágata, tamén estás invitada. Polo menos a comida. Pois sí que tes que mirar, ao final tes que mirar, porque mira, eu teño unha comunidade de xente detrás que cada día me dá o seu cariño, o seu apoio total 100%, o sea, que é xente que está aí, que está na súa casa, que todos os días vai mirar se Nusca subeu algo, sabe como é o apoio, o sea, tenlle que dar o like, comparte o meu vídeo, ou incluso lle di a xente, dadelle o like, berralla, non, quero dicir, eu debome tamén un pouquiño a esa xente que é a que realmente fai que eu estea tamén hoxe vivindo desto, non? Entón eu, pois unha hora e pico, ou un par de horas, ben, séntome no sofá e fago ese zapping, o sea, contestarlle a xente, non axudarlle ao mellor nas súas, incluso xente que non me sigue, que me escribe por privado, por favor, que teño este problema ou tal. Quero dicir, sí que me sento un par de horas a facer eso logo, non? Intentar, pois, axudar, contestar, darlle o like, moitísimas gracias polo teu comentario, oh, que bonito, que cousa máis bonita me dixeste así. Eso hai no que facer, non? E despois, pois, eso, sempre miras así algún vídeo e tal, claro. Falando dos seguidores, porque me sorprendeu o invitado de onte que os tiña, tes haters? Sí, claro, hombre, eses témolos todos. Eso non se planta así, non? Eses nacen, eses son como as malas ervas.
Ti plantas lechugas e sempre ha de nacer unha silveira ao lado. Tes que arrancala. Pero sabes o bo que ten as redes sociales? Que me encanta. Que, bueno, que tamén, agora, hoxe en día, que a edad que teño, non teño problema ningún en darlle a bloquear cara a cara a unha persona, bloqueo chi. Tampouco non teño problema. Pero as redes sociales teñen ese pitoco maravilloso que se non te interesa, daslle a bloquear ou ocultar el canal al usuario, desapareceu o problema, é que te olvidas del para sempre. Arrancaches a mala erva. Arrancaches a mala erva, pero de raíz ademais. Entón, sí que é bonito ter haters, porque, total, os meus ao final sempre son tipo envidioso destes de que en Galicia non hai aguacates. Eses puerros vinchos comprar eu o sábado na plaza. Un puerro que estaba arrancando eu. Os que máis me gustan son habla castellano, que non se te entiende. Deses ainos espesos. Deses ainos? Que te cuesta hablar castellano para que te entiendan máis? Sí. Deses, entón, pois, pero nada, non teño problema ningún. Os que máis me enervan son os que se meten co meu idioma. Aí non sí o dixas porque ahora vai haber máis. Pero sí, porque... Non queredes mirar, non mirar, Deixos embolujar, porque ademais eu son como unha boa gallega, con 4 palabras, sabes, deixo un pouquiño sin insultar, non sabes. Sin embargo, a ti se te entiende perfectamente. Escribes el castellano tan bien que solo cometestes 80 faltas en 2 frases. Quero dicir, esas cousas gustame facelas, sabes? Porque despois veñen os meus amores, os meus seguidores guais, empezan... Os nuchers. Os nuchers gustoume, Escoita, que xa tamén teñen palabra, lo nuchos. Si son, non? Nuskers, senón. Nuskers. De Nuska, Nuskers. Seguidores de Nuska. Claro, non? A ver, de onde ven Dices os nuchers de mucha e nucha. Confundeuche con mucha. Bueno, Nuska, temos un sinfín de preguntas para facerche. Sí. Gustaríanos saber que é o que máis che gusta cultivar, si no verano, no inverno, que é o que che gusta máis. Por que o que non se dá. preguntas? Ou acabou o Sí, tempo? no, pero digo, esta é unha das que Acabas queremos así. preguntar sí ou sí, porque eu quería saberlo, si che gusta máis o que se dá no verano ou o que se dá no Un inverno. VHS! Esa é unha delas, e despois temos outra que facemos a todos os invitados, e despois temos outro xogo. Vale. Paréceche? Veña. Que é o que che gusta máis? Plantar? Sí. Mira, teño unha frase que me encanta que é: eu planto un pouco de todo e un moito de nada. Eu planto, a miña horta está activa todo o ano, o sea, todos os meses do ano eu como cousas da miña horta. Che direi que a mellor o 90% do que como é da miña horta. Tamén como churrasco. Eu churrasco non se me dá moi ben. O forno non, non? Non, bueno, ás veces fago, Pero sabes que pasa? Sabes do que che falo, non? É que teño a barbacoa, sí, claro, pero teño a barbacoa sin teito, entonces, claro, chove máis do que canta o sol. Entonces, claro, ás veces a gana do churrasco, bueno, hai que vir aquí ao Furancho, claro, é verdade. Fano ao forno. Moi rico. Moi rico. Sí, a verdade que sí. Aquí fan ao forno. Sí. Dalle un toque de brasa. A ver, aquí na Lalín. Que tamén está moi bo, chico. Digo que o que máis me gusta é o que é nesa temporada. O sea, todos os meses hai algo que está na temporada adecuada e iso é o meu preferido nese momento. Non me vale. Tens que dicir o que máis che gusta do que plantas ti, que é o que máis che gusta. Teño que dixerche unha Veña, cousa. un top 3. Top 3. Sí. Aguacates do súper. Chayotes. Que non sei o que son. Claro, bueno, pois patatas pataca do do aire. aire, pois Sí, porque sí, é claro. moi produtiva, porque é moi rica, cómese cruda, cómese cociñada, cómese dulce e salada. Quero Vale. dicir, é Versátil unha total. barbaridade. Sí, tomates, Bien. porque para min o tomate é o rei da horta É no unha verán. fruta. É unha fruta, No, digo, o tomate é unha fruta, hai unha discusión aí, se é fruta ou hortaliza, non? é hortaliza. Hortaliza, non? Sí, sí. Eu non sei, non son frutero. Eu tampouco, pero bueno. E non sei, pois os grelos. Os grelos. Grelos, en que orden? En que orden? En que orden? 1, pataca do aire. Tomates. Vale, 1 tomate. Tomates, pataca do aire e grelos. Veña. O tomate compro porque tamén é o meu favorito. Xa. O teu, Javi? Da miña horta. Sí. Hostia, metes cousas, Da súa Sí. maceta. No, No, o teu no, morta, ahora que te dicir. ahora viven cousas.
Vale, agora ten horta. Entón, Os tomates, os cherry. sí, porque se dan ben. É Porque máis. es como pipas. Sí. Estar paseando, triqui. Bueno, un vicio son as uvas catalanas. O catalán negro. Sí. Estou de acordo contigo, totalmente. O catalán negro... Justo de moito, tiña espinicar aí, pa. E agora vamos a facer a pregunta que lle facemos a todos. Veña. Si viñera un comúnmente chamado Jodechinchos Sí. a Galicia, que 3 sitios non podrían faltar para que... Que lle recomendarías, Para que ti? recomendaría Nusca. Nusca, que che gustan a ti, Para ir a visitar. A ir a visitar, que non se pode ir de aquí sin ver estes 3 sitios. Bueno, mira, vou a dicir os que se poden dicir, porque eu teño currunchiños que non lle vou dicir nunca a ninguén, a Ben menos a feito. ninguén de fora, porque senón vanse a masificar. Ben Entón, feito. os meus currunchos preferidos son meus. E seguro que os conoces tamén, pero Despois comentamos. eses no. Entonces, vamos aos siguientes. Pois dinos o que sea o cuarto, quinto e sexto. Vale, vamos co cuarto, Couso. Punta Couso. No, Hai- home, non me Vale. jodas. No. A comer os cherries ali. E de Polveira! Perfecto, aí está ben. Collí. Vale. Bueno, pois mira, a Curota, que vayan á Curota, Sí. porque se ve ben todo, vese toda... E é unha vista maravillosa, que vayan, pois, a festa dos vikingos, A Catoira. a Catoira, a gran tortilla de Arbón, a que se fai ali o Melapún. primeiro fin de semana de agosto. A tortilla sí, esa a de Arbón. que se lle dá a volta foi das primeiras en empezar a facerse. Eu creo que dixen aquí varias veces, o meu mellor, para min, o meu sitio favorito do mundo é a Curota. Por Creo si que o digo vos todos sodes, os capítulos. Sí. si sodes novos a Claro. Curota, tamén si sodes novos, sabede que este podcast patrocina o Toxo Telecom, as mellores tarifas en fibra e móvil. Tamén está arroupado por B-Streaming, uns fenómenos que sin eles non sería posible gravar todo isto. Mira pa aquí que isto parece o plató de Gran Hermano, Nusca. Podes corroborar que sí. Sí. E, Dou fe. como non, a terraza do Furancho, chicos, queremosvos moito. Vamos co último xogo. Vamos co último xogo, Vamos, que se veña. titula Que Que prefieres? Que prefiero? Veña, A va. unha cousa ou a outra? Sí, Fácil, vale. Nusca, vamos Unha lá. cousa ou outra, veña, va. Vale. A Tens ver. que dicir algo, non me vale. Sí. No, es que isto non. Sí, no, vale, clarísimo. Arranco. Va. Sí. Que prefieres? Sí. Non poder andar xamais na túa horta ou non poder comer nada do que plantas? Oye, Eso é A e B. Iso é No, A e A. Que Ou prefieres? unha cousa ou outra. Que prefieres? Comer produto da tua horta, pero ti non poder tocar a horta? Ou tocar a horta e non eu poder non poder comer nada do que Tocar a estás horta. cultivando. Estar na Prefieres? horta, sí. Ainda que non. E comer do súper. Compro a Manolita. Compro a Manolita. Eso te algo de trampa, porque Manolito fijo que foi ela ali coller os niños. Roboulle. Vai, mira, o Sabes segundo que que me pasa? jodestes. Mira, nunca escoitaste isto de que cando unha persona está andando na horta que é como unha zona zen, que se relaja, que é como un desestresante traballar a horta, ver crecer. Oíste delo? Escoitei que para os nenos manipular, andar na horta, ca terra, ca ervas e tudo que é boísimo. Pas Para os nenas nenos- tamén e pas- e pas pas ne- mellores tamén. e pas nenas tamén. Quero dicir, mira, é bo para todo o mundo. Sempre ten máis foto do outro e sea mellor. É bo para todo o mundo. Quero dicir, a pregunta era simple. Oístelo algunha vez, non? Sí. Sí, pois xa está. Ten unha explicación científica. Científica, non é unha cousa que, pois que ben, non sei o porqué. Existe unha bacteria que se chama Mycobacterium vaccae, con V, podelo buscar, que ao aspirala está por todo o mundo, quero dicir, na superficie das amoras que comes sin lavar, nunha masán que colles e que non lavas, ao andar na terra, cando vas recoller as patacas o tractor a fresar esa terra, non sabes por que motivo e sinteste ben. Bueno, pois esa bacteria que existe en todo o mundo, ao aspirala, ao andar na terra, ao manipulala, ti aspírala, non? Vai para dentro, entón. É capaz a baixar os niveles de cortisol e subir a serotonina. O sea,
é algo científico. Faiche sentir ben, pero porque che vais o cortisol. O cortisol é un tipo de hormona que nos pon en tensión, que é necesaria, porque cando estamos en peligro ten que subir, tal, pero é que estamos tan estresados para andar a correr por todos os lados que temos sempre un nivel de cortisol moito máis alto, eso non é bo para o organismo. O sea, vas te envenenando, non? Entón, a manipulación da terra, da horta e tal, faiche sentir super ben. O sea, eu moitas veces, en vez de ir pasear, vou pa a horta, porque teño cousas que facer, sempre teño que facer, pero porque tamén me fai sentir moi ben. E andar descalza, sobre todo contacto ca terra, andar descalza pola terra, regar cos pés descalzos e mollar os pés. Que ora chamanlle iso, que me fai moita gracia a palabra, la Pachamama. Pachamama, sí. Agora non, Pacha, xa se lle que chamou Pachamama? sempre, outra cousa que descubriras ti hoxe. Sí. Hoxe non, pero fai pouco. La Pachamama. Pois chamouselle de toda a vida, sobre todo nos países andinos, en Sudamérica, Colombia, Ecuador, Bolivia, Perú, Argentina, aí sempre se chamou Pachamama, pero significa moito máis que amor á terra. Significa, é algo como máis profundo, é como a nai terra que nos une a todos, non? É as raíces, o sea, é moito máis profundo, pero se existía, estou preparado para eso, se existía. Entéronme do que me conven a mí. Veña, siguiente. Seguimos co que prefieres. Que queres? Esta se sei o que vas a responder, porque xa levamos falando un cacho. Sí. Entonces, que prefieres? Chegar este ano ao millón de suscriptores en YouTube ou que algún ou algunha das persoas ou persoas que idolatras saian facendo unha receta de nusca? Hombre, a segunda, indudablemente. O sea, ti imagínate, podo dicir xa un nombre? Sí, claro. Jalloso. Ses. Ti imagínate que Ses dixera: vou a facer isto que yo vin facer a Nusca Chousa. Dios, que millón de seguidores. Non me fan falta para nada, o sea. Non, xa sabía, pero agora corroboramos. Sí, sí. Javi, vamos a facer outro máis, veña. Ainda te queda outra. Vale, Que prefieres? vai. Saltarte o proceso de aprendizaje das cousas e saber de todo? Ou saber o que sabes con todo o proceso que eso conlevou? Vas manter que repetir porque me sona a mesma cousa dita de outra maneira. No. A ver, Saber de todo. saber de todo. Pero así, No, Sí, o eu quero... proceso. Eu quero ou aprender, aprender. pero non saber máis. Solo saber hasta onde sabes. Hostia, mi madre, eso é moi chungo, Hasta o que sabes ahora, non podes aprender Claro, non nunca podes nada non máis. pode aprender nunca nada Pero, máis. A partir de hoxe pero nada máis. o que aprendestes hasta ahora, o aprendestes e disfrutastes do proceso. Ou No, tío, saber no. de todo, pero así, sin pasar proceso ningún. Mi má, pois prefiero saber de todo. Joder, que difícil. Sabes que pasa? Que as dúas cousas molan, pero só podo escoller unha. O proceso de aprendizaje para min é crucial, porque é a maneira de eu mimá disfrutalo, non? Con dixerche que fun sacar o bachiller con 50 anos, e tuve que sacar a eso, o sea, con 40 e pico. E para min era pa nada, que eu non quería ir traballar, non me facía falta, pero para min aprender, estudiar, aprender, coller apuntes, esas cousas, para min é faime falta, necesito, gústame, non? Pero claro, Pero saber de todo... pero que se non podes aprender nunca máis do que sabes, iso é moi triste, Poder seguir aprendendo. Seguir aprendendo, non. Saber Sabes de todo. Non O que aprendes queiras. nada. Xa desde de base sabes de todo. Dios, nasceu aprendida, pois claro. nasceu aprendida. Nasceu aprendida. Sí, nasceu aprendida. Nasceu aprendida. Ora vamos E que a vas facer... facer toda a túa vida se non podes aprender nada máis? Repasar, podo coller os apuntes e repasar. Se repaso é como se estuvera estudiando outra vez. Eu fago que non me acordo e collo os apuntes outra vez e podo seguir outra vez aprendendo. Si, mólame máis. É indudablemente xa. Vamos allá. Veña, vai. Vamos ca arrancadeira. Veña, cargada ou baldeira. Esta é unha pregunta que lle facemos a todos e a todas as convidadas. Eso Neste dixe a caso- todos. No. Neste caso tienes a primeira convidada, por eso ahora podo dicirlo, entende? Chanqueiro de viño. Que prefieres? Pelearte cando ti escollas cunha espada contra un gorila? Cando ti escollas, Cando eu queira, sí. Podes te preparar, entrenar, Sí. ir ao crossfit, o Sí, que sí, sí. Ou que cando sea, no momento que sea, che aparezan e che peteiren 1000 galos. Non hai... Home, prefiero pelear co gorila.
Indudablemente. O gorila vai facer un Cristo de ti. Dilo ti? Cunha espada. Home, non é Excalibur a espada. Escoita, eu vou aprender moitísimo, é cando eu queira, non? Cando Entón, queiras. pódome preparar como un ninja, pódome ir para os Alpes ali a ensayar, cos monxes jaulís, esas cousas todo. Sí, enfrento meu ao que sea. Non lle teño medo a nada. Moita positividade. Teño medo a non estar preparada, pero se me dades tempo a prepararme, O que non queiras. lle teño medo a Home, o que nada. queiras. A nada. Cando facemos o seguinte concerto, canto eu. Pase, má. Nuska, Dime. foi un placer estar contigo. Apunto gorila, porque sempre Apunta. apunto de todos. Gorila. Nuska, gorila. Creo que o gorila está jodido, como sea mismo para todos. Eu quedo, sí, no, pero... Hai xente que di gorila, vexo que ten moita predisposición, non se achanta ante nada. Sí, E ves pero un gorila así diante, eso di moito da persona, o sea, Claro. teño medo a enfrentarme a un problema sempre cando tiña tempo para prepararme. Tens o tempo que queiras. para Pois preparar. entonces sin medo É unha espada, ningún, non que veñan nada máis. dous, que se poñan á fila. É mellor, tío. Nuska, pasástelo ben. Gracias. Pasino moi ben, a verdad Sí, que de foi verdad. super agradable. Bueno, sabiña ser nerviosa, pero agora vou menos 50, quero dicir, vou Joder, para encantada nós de foi- estar aquí. Nada, esperando a segunda parte, non? A segunda temporada. Segunda temporada. Si todos apoyades isto. Home, claro, a ver, Entendo onde que está a sí. miña cámara? Primeiro, tendes que seguir ao Furancho. Funancho Podcast, E despois a Alma da Bella Chousa tamén. por supuesto. Hai no que apoiar porque, ademais, a ver, unha cousa feita aquí, feita con tanto cariño, con tanto... Vos non vendes detrás das cámaras, tanto non vendo eu, pero aquí hai moita preparación e hai xente que está con moitas ganas de quererlo facer ben. Sí. O meu apoio total, así que esperamos o vosso apoio total tamén. Antes de nada, Nuska, por favor, dinos a quen traerías ao Furancho. Para que veña de convidado ou convidada. O quen che gustaría? Ses? Ses, por Dios. Estás Primeiro, convidada. fai a receta. E despois ves aquí o contas. Prométoche que vou cantar unha canción contigo, lo nunca visto. Dios! Nuska, moitísimas Mira gracias. daqui, vaina preparando, Xa sei. que alarga. Moitísimas gracias. Gracias Moitísimas a gracias a vos. todos, furancheiros e furancheiras. Comentade que prefieres, comentade do Trivial, comentade que vos pareceu Nuska, seguide Alma da Bella Chousa, do Bella Chousa en todas as plataformas digitales En TikTok, que que Fran non sabía. TikTok, eu non o sabía, Facebook, Instagram, YouTube, todo tube. Tú. Hasta a próxima. Dentro Moitas música, moitas gracias. Gracias, Nuska. Pintos montes de amarelo e verde son un toxo non dou gato por lebre. Se o que buscas é un lugar seguro, na toxeira hai sempre un refuxio. Pintos montes de amarelo e verde son un toxo non dou gato por lebre. Se o que buscas é un lugar seguro, na toxeira hai sempre un refuxio.